Ola, chamome Antón, son o secretario do Consello Reitor da cooperativa Salgueiriños de Consumo Sociedade Cooperativa Galega. A participación económica na cooperativa ten distintas facetas. A fundamental é do consumo, para iso a creamos, e é, digamos, un dereito e unha obriga. O primeiro é, basicamente, a achega obrigatoria de capital social, que é indispensable para facerse socia, que son 70 euros, e despois tamén hai unha obrigación de participación económica pola vía de poñer a cuota que todos os anos decidimos en asamblea. Todos os anos, porque establece así tanto a lei de cooperativas como os estatutos, decidimos en asamblea cal é, digamos, o que facemos co resultado económico do ano. Hai anos que temos beneficios, outros que vamos máis xustiños ou temos unhas pequenas perdas, e todos os anos decidimos en asamblea que facemos con iso, si o deixamos para compensar a futuros no caso de perdas ou no caso de beneficios, si hai opción ou non de repartilos. Creemos que a cooperativa ten, digamos, moitas vantaxes. Primeiro que traballamos todos ou estamos todos nun plano de igualdade e, sobre todo, que entre todos e todas temos a capacidade de decidir cara onde vamos, que facemos ou, justamente, cal é a cuota anual que temos que establecer, baseada nunhas previsións de ingresos e gastos, etc. E iso, en outros modelos de participación económica noutras entidades, é bastante difícil, son moito máis verticais ou, digamos, non hai esa capacidade de influencia ou de decisión democrática de cal é a liña económica ou as decisións económicas que se queren adoptar.